Ribeira encherase de música coa continuación das rúas musicais. Lau Panicanela e Loren tocarán mañá no municipio a actuacións que a Chuven pediu realizar o pasado 19 de abril. Dinamizar Ribeira e facelo un municipio máis atractivo son dous dos obxectivos nos que está a traballar a Concellería de Turismo local. Nese senso, o departamento dirixido por Francisco Suárez Puerta impulsou as rúas musicais que se desenvolveron o pasado sábado 19 de abril, sendo un éxito, e mañá realizaranse 2 concertos máis. Os locales, gracias a esta actividade, tuveron unha actividade que lles permitiu salvar, pese ao mal tempo, o fin de semana, incluso diría que algún deles a Semana Santa completa. A xente baixou a ver todos, os 10 concertos non se puderon levar a cabo, xa que 2, que son estes 2 que vamos a anunciar agora, polo tamaño dos locales non se puderon pasar para interior, xa que por exemplo, o Tag en Ata, que é unha vermutería que se atopa na Rúa de Galicia, o interior é bastante pequeno, polo tanto facer un concerto dentro permitía entrar o artista, pero non permitía entrar o público. Ante a imposibilidade de celebrar os concertos programados no Taguen e tamén na Praza de Teruel en colaboración co Cogoluche e a Central, moveronse de día para mañá, 1 de maio. Que o Día da Clase Traballadora, para conmemorar e para celebrar ese día por parte de todos os veciños de Ribeira, dentro da Concejalía de Turismo, propoñemos que se celebren estes 2 concertos para que tanto os artistas como para os locales non se vexan descolgados pola mala suerte de que o tempo non lles permitiu facelo. Tocará en primeiro lugar Laura Panicanela no Tag en Ata, Vermutería, ás 7 da tarde, e a continuación Loren na Praza de Teruel ás 9:30, dentro do que é a plaza entre os 2 locales. E apunta que a idea é seguir promovendo este tipo de actividades. Fomentando os grupos locales, que a xente poda salir, disfrutar e pasar un bo rato entre todos os veciños este día festivo. Suárez Puerta amosouse moi satisfeito por esta iniciativa, pola acollida da veciñanza e visitantes e pola dinamización da hostalería.